Dead Sirius en 60 segundos. Bueno, este é o primeiro disco de Das FX e o que está, digamos que mellor valorado críticamente. Foi platino rapidísimo e isto ven un pouco de todas estas cousas que pasaban nos 90, sobre todo a principios, que había moito descubrimento rápido de artista e de artistas que estaban un pouco en underground e de repente saltaban. Isto foi unha cousa debido á tendencia de mercado que había nese momento, que as ventas de rap eran enormes comparadas ás de rock e de calquer outro estilo que xa estaba moi establecido. EPMD descubriu a este grupo cando estaban tocando por aí nunha jam e os ficharon. Eles tiñan un productor que era Chris Carity, que faleceu tristemente, e que era quen realmente facía os beats, que eran beats moi dos principios dos anos 90, moito loop moi continuado, moitas superposicións de sample